Te debatéis. Vamos a comezar ca categoría alevín femenino. Recordemos que é un campeonato clasificatorio para o campeonato galego que se disputa o vindeiro fin de semana en Meira, Moaña. Nesta primeira quenda de alevín femenino van a participar pola boia 1 Mugardos, pola boia 2 Puebla, pola boia 3 Muros, pola boia 4 Cabo da Cruz e pola boia 5 A Cabana. Recordemos que os 4 primeiros clasificados clasifícanse para a disputa do Campeonato Galego de Meira. Mami, porque el servicio te lo cancelé. Si no respondo, el problema va a tocar el fondo. Mami, respira hondo mientras te lo... El carajo te boté. Yo sin ti me siento bien. Ya no sufro por amores, ahora rompo corazón y sobran las pacas de 100. Tú me rompiste el corazón, sin sentido y sin razón. Pero tengo un culo nuevo que me da mucho cariño y me chinga bien cabrón. No te lo voy a negar que te sufrí, la pasé mal. Xa se están alineando as tripulacións, faltan escaso un minuto para que comece a regata. Estamos todos expectantes a ver do resultado final desta proba alevín femenino. ¿Cómo hacer para no quererte? Yeah. Tú, nadie como tú, no hay un sustituto para ese cuerpo tuyo que a mí ya me tiene cuco. En un rato te busco, voy y te acurruco. Yeah, no hay nadie como tú, porque no hay nadie como tú. No hay nadie como tú, no hay nadie como tú. Xa comezou a proba, acaban de arrancar as 4 tripulacións. Moi igualadas todas as tripulacións, a escasos 100 metros da final. Xa na chamba final os 5 equipos.
Moi igualadas as tripulacións tanto da Puebla como da Cabo de Cruz. Tripulación de Puebla, por favor, ten que ir a pesar o barco. Tripulación de Puebla, pesaje de embarcación. Tripulación de Cabo da Cruz, ten que vir a pasar control de embarque. Cabo da Cruz, control de embarque. Tripulaciones, categoría infantil femenino, Náutico de Boiro, calle 1, Regatas Pobra, calle 2, Cabo da Cruz, calle 3, Ares, calle 4, Puebla, calle 5. Tripulaciones, por favor, nos vamos colocando en salida. Por favor, vamos entrando las 5 tripulaciones, despacio. Cogemos rabiza, tensamos y paramos de remar, por favor. Vamos, Regatas Pobra, por favor. Calles 2, 3 y 4, proa. Regatas Pobra, endeditando barco, facendo un poquinho proa.
Náutico de Boiro, non deixe de remar, por favor. 2, 3 e 4, proa. Quietas, stop, aguanten aí. Salida categoría infantil femenino final de este territorial norte que se disputa aquí en Aguanas da Dársena do Peirao da Pobra do Caramiñal. Recordamos esta categoría de infantil femenino ten que realizar 1000 metros, 500 hacia a boca exterior e 500 hacia a línea de meta. Recordamos categoría infantil femenino final do territorial norte galego. Recordamos que en esta categoría están participando pola baliza 1 Náutico de Boiro, pola 2 Cruz Regatas a Pobra, pola 3 Cruz Cabo de Cruz, pola 4 Cruz Ares e pola 5 Cruz Remo Puebla. Mentras as embarcacións se dirigen hacia boga nas balizas exteriores, vamos dar os tempos da categoría Alevín. Quinto clasificado, Mugardos con un tempo de 2:40:09. Cuarto clasificado, A Cabana con un tempo de 2:35:63. Tercer clasificado, a embarcación de Cruz de Remo Muros con un tempo de 2:35:29. Segundo clasificado, a embarcación de Cabo de Cruz con un tempo de 2:33:53. E primer clasificado, a campeón da territorial norte galego, Cruz Remo Puebla con un tempo de 2:33:20. Recordamos que nesta categoría, como en todas, clasifican os 4 primeiros clasificados para o Campeonato Galego que se celebrará o próximo fin de semana en Aguas de Meira, Moaña. E xa temos en esta categoría as embarcacións moi preto da súa ciaboga nas balizas exteriores. As embarcacións xa poñendo proa en bolla. As embarcacións xa todas ca súa ciaboga realizada e xa as embarcacións se dirigen hasta a línea de meta para cumprimentar os últimos 500 metros dos 1000 reglamentarios desta categoría infantil femenino. Recordamos que nesta categoría veñen remando pola baliza 1 Náutico de Boiro, pola 2 Regata Pobra, pola 3 Cabo de Cruz, pola 4 Cruz Remo Ares e pola 5 Cruz Remo Puebla. Estas 5 embarcaciones, como as anteriores, tamén clasifican as 4 primeiras para o Campeonato Galego. Pero temos que dulucidar quen é a campeona do territorial norte en esta categoría infantil femenino. Xa as embarcacións aproximándose ao público, xa se siente os ánimos de público para cada unha dos aficionados para os seis embarcacións. Parece que veñen destacada a embarcación de Cruz Remo Cabo de Cruz e o segundo lugar disputado entre a baliza 1 e 5, Náutico de Boiro e Cruz Remo Puebla, intentando cruzar a meta o máis preto posible. Xa temos as embarcacións aquí nos últimos metros, os últimos alentos para todas as embarcacións. Recordamos pola 1 Náutico de Boiro, pola 2 Regata Pobra, pola 3 Cabo de Cruz, pola 4 Ares e pola 5 Cruz Remo Puebla.
Destacada embarcación de Cruz Remo Puebla en esta categoría infantil femenino. Segundo puesto ben moi igualado entre Baliza 1 e 5, Náutico de Boiro e Cruz Remo Puebla, moi igualados en esta segunda posición. Segunda posición vai a ser para o Cruz Remo Puebla. A terceira posición agora para a embarcación de Náutico de Boiro e o cuarto puesto que nos dá a clasificación para a embarcación Cruz Regatas a Pobra, e en quinto lugar a embarcación do Cruz Remo Ares. Tripulación de Cabo da Cruz, ten que pesar a embarcación. Cabo da Cruz, pesar a embarcación. Tripulación de Puebla, ten que pasar control de embarque. Puebla, control de embarque. Embarcación Cruz Remo Puebla tiene que pasar control de fichas aquí junto a la megafonía. Recordamos, finalizada esta final, categoría infantil femenino, vamos a esperar que nos pasen los tiempos oficiales. Se va a proceder, se dirige el equipo arbitral hacia las balizas exteriores para proceder a dar la salida a la categoría cadete también femenino. Embarcación de Cabo de Cruz, embarcación de Cabo de Cruz tiene que pesar embarcación. Recordamos esta categoría infantil femenino, Cruz Remo Puebla pasa control de embarque y Cruz Remo Cabo de Cruz pesa embarcación. Salida categoría cadete femenino. Recordamos, vienen por la baliza 1 Club Náutico Ribeira, 2 Perillo, 3 Cabo de Cruz, 4 Muros e 5 Rianxo. 5 embarcacións desta categoría cadete femenino. Recordamos que en esta categoría de cadete teñen que facer 1500 metros
farán unha primeira ciaboga aquí nas balizas de terra e unha segunda ciaboga nas balizas exteriores. Xa temos as 5 embarcacións moi preto aquí a súa primeira ciaboga, primeiros 500 metros, todas as embarcaciones moi igualadas nestes primeiros 500 metros, recordamos, categoría cadete femenino, disputa do Campeonato Territorial Norte, aquí no Peirao da Pobra do Caramiñal, organizado pola Federación Galega de Remo e o Club Remo Puebla, colaboración do Concello da Pobra do Caramiñal. Recordamos, pola baliza 1 ven a embarcación de Ribeira, pola 2 Espirillo, pola 3 Cabo de Cruz, pola 4 Muros e pola 5 Rianxo. Aquí temos as embarcacións facendo a súa primeira ciaboga, primeiros 500 metros, Cabo de Cruz atravesa o barco, Ribeira xa está atravesando, Perillo, Muros e agora Rianxo. Moi igualadas estas embarcacións, lixeira ventaxa para a embarcación de Cabo de Cruz. E xa temos as 5 embarcacións enfilando as balizas exteriores para facer a súa segunda e última ciaboga. Recordamos que en esta, como en todas as regatas que se van a disputar hoxe deste final de Territorial Norte, as 4 primeiras embarcacións clasifican directamente para participar no Campeonato Galego, que dará acceso ao Campeonato de España, para o Campeonato Galego que se disputa o próximo fin de semana en aguas de Meira, Moaña. Mentras as embarcacións de cadete femenino fan o segundo longo hacia as balizas exteriores, a súa segunda e última ciaboga, vamos a dar os tempos oficiales da categoría infantil femenino. Quinto clasificado foi a embarcación de Ares con un tempo de 5:12:28. Cuarto clasificado a embarcación de Regatas Pobra con un tempo de 5:10:01. Tercer clasificado a embarcación de Náutico de Boiro con un tempo de 5:05:17. Segundo clasificado a embarcación local do Club Remo Puebla con un tempo de 5:00:61. E primer clasificado campeón deste Territorial Norte infantil femenino a embarcación, a tripulación do Club Remo Cabo de Cruz con un tempo de 4:51:22. Xa temos as embarcacións moi preto da súa segunda e última ciaboga, cumprimentar nas balizas exteriores 1000 metros e quedanlle 500 máis para os 1500 necesarios e reglamentarios nesta categoría. Recordamos cadete femenino.
Que en esta categoría, como todos, os 4 primeiros teñen acceso ao Campeonato Galego do próximo fin de semana. Vamos dar paso aos árbitros para que pasen a alinear a categoría siguiente, que é a categoría xuvenil femenino. Participarán por la baliza número 1 Rianxo, en xuvenil femenino, pola 2 Cabo de Cruz, pola 3 Cruz Remo Ares, pola 4 Cruz Remo Puebla e pola 5 Cruz Remo Muros. Embarcacións ás órdenes dos señores árbitros. Tripulación de Perillo, ten que pesar embarcación. Perillo, pesaje de embarcación. Tripulación de Rianxo, ten que pasar control de embarque. Rianxo, control de embarque. E tripulacións da categoría juvenil femenino, Rianxo, calle 1, Cabo da Cruz, calle 2, Ares, calle 3, Puebla, calle 4, Muros, calle 5. Tripulaciones a línea de salida. Tripulaciones, vamos entrando, cogiendo rabiza, tensamos y dejamos de remar, por favor. Deixamos de remar, por favor. Deixamos de remar. Remos quietos. Ares, un poco proa. Despacio, quieto, quieto. Cabo un poquito popa, muy despacio. Quieto ahí. Rianxo proa. Muros proa. Cabo un poquito proa, despacio, muy despacio. Quieto Ares, quieto Muros. Quietas. Salida a categoría xuvenil femenino. Aquí xa temos 4 longos, 2000 metros, 3 ciabogas. Recordamos, están participando pola baliza 1 Cruz Remo Rianxo, pola baliza 2 Cruz Remo Cabo de Cruz, pola baliza 3 Cruz Remo Ares, pola baliza 4 Cruz Remo Puebla e pola baliza 5 Cruz Remo Muros. Recordamos, categoría xuvenil femenino.
Vamos a dar os resultados, os tempos da categoría cadete femenino que acaba de finalizar ahora mismo. Quinta posición para o Cruz Remo Rianxo con un tempo de 7:44:88. Cuarta posición para a embarcación Cruz Remo Muros con 7:40:98. Tercer posto para a embarcación de Regatas Pirillo con 7:37:89. Segundo posto para a embarcación de Náutico de Ribeira con 7:33:46. E primer posto campeona desta bandeira territorial norte de Bateis, a embarcación de Cabo de Cruz con un tempo de 7:26:58. Recordamos que ao finalizar procederase a entrega de bandeiras aos campeóns, unha bandeira para cada campeón de categoría e medallas para os 3 primeiros clasificados de cada categoría. Recordamos, ao finalizar, diante das instalacións do Club de Remo Puebla, procederase a entrega de bandeiras, unha bandeira para cada campeón de categoría, tanto femenino como masculino, e medallas para os 3 primeiros clasificados de cada categoría. As embarcacións xa na súa primeira ciaboga, primeiros 500 metros. As 5 embarcacións xa han finalizado, acaban de finalizar a súa primeira ciaboga nas balizas exteriores, primeiros 500 metros cumpridos, e xa se dirigen ás balizas de línea de meta para facer a súa segunda ciaboga e cumprimentar o ecuador da regata aos 1000 metros desta categoría xuvenil femenino, que recordamos ten que disputarse sobre un total de 2000 metros. Recordamos que veñen disputando pola baliza 1 o Cruz Remo Rianxo, pola 2 Cruz Remo Cabo de Cruz, pola 3 Cruz Remo Ares, pola 4 Cruz Remo Puebla e pola 5 Cruz Remo Muros. Estas embarcacións desta categoría xuvenil femenino. Recordamos en disputas finales do Campeonato Territorial Norte organizado pola Federación Galega de Remo e o Club de Remo Puebla, a colaboración do Concello de aquí da Pobra do Caramiñal. En estes momentos en disputa a categoría xuvenil femenino e as embarcacións acercándose ás balizas de terra de línea de meta para facer a súa segunda ciaboga e cumprimentar os primeiros 1000 metros. Ben destacada a embarcación de Rianxo, pero o segundo posto sí que está igualado entre a baliza 3 Cruz Remo Ares e Cruz Remo Puebla na baliza 4, moi igualado. Cabo de Cruz tamén ben, Cabo de Cruz tamén ben pola baliza 2 apretando, pero temos un claro destacado nesta categoría xuvenil femenino, que é a embarcación do Cruz Remo Rianxo, e vamos a ver como van hacia boga para salir o máis rápido posible na segunda posición a embarcación de Muros, a embarcación de Ares, a embarcación de Cabo de Cruz ahora mismo, Pobra tamén, as 3 embarcacións pelexando polo segundo posto e pola baliza exterior. A embarcación do Cruz Remo Muros tamén fixo a súa segunda ciaboga e xa temos as 5 embarcacións enfilando hacia as balizas exteriores para facer a súa terceira
e última ciaboga correspondiente a esta categoría xuvenil femenino. Recordamos, final categoría xuvenil femenino territorial norte galego, disputando entre as 5 embarcacións que están en liza pola baliza número 1 o Cruz Remo Rianxo, destacado en primeira posición claramente, en segundo lugar a embarcación, pola baliza número 2 a embarcación de Cabo de Cruz, pola baliza número 3 a embarcación de Ares, pola baliza número 4 a embarcación de Cruz Remo Puebla e pola baliza número 5 a embarcación de Cruz Remo Muros. Recordamos, final campeonato territorial norte. En esta categoría xuvenil femenino sí que temos a embarcación do Cruz Remo Rianxo en clara primeira posición. Segunda posición sí que ahora conseguiu colocarse claramente a embarcación de Cruz Remo Ares, e a terceira posición sí que está en disputa entre a embarcación de Cabo de Cruz e Cruz Remo Puebla por la baliza 2 e por la baliza 4, as dúas embarcacións intentando coller podio nesta final do xuvenil do campeonato
territorial norte de Bateis. Moi igualadas as dúas embarcacións, últimas paladas para as dúas embarcacións, Cabo Puebla, Puebla Cabo, moi igualadas, esperemos que nos den os tempos os árbitros para dilucidar que embarcación sube ao podio, aunque sí, ambas dúas teñen acceso ao campeonato galego do próximo fin de semana. Tripulación de Rianxo, ten que pesar a embarcación. Rianxo, pesar embarcación. Tripulación de Ares, ten que pasar control de embarque. Ares, control de embarque. A continuación a categoría sub-23, pero vamos a esperar uns 2 minutiños que pase a embarcación que está no campo de regatas e faga o seu atraque, e a continuación daremos a salida a categoría sub-23, categoría que este ano é nova neste territorial, en esta liguilla que acabamos de finalizar de Bateis, e tamén se disputará igual que xuveniles sobre 2000 metros. En esta categoría que acaba de finalizar, recordamos, os 4 primeiros teñen acceso ao Campeonato Galego do próximo fin de semana, os 3 primeiros con podio para medalla, e o campeón, además da medalla correspondiente a súa bandeira, que este ano tamén é a primeira vez que a Federación concede bandeiras aos campeóns deste territorial norte de Bateis. A continuación, vamos a esperar 2 minutos que terminen de pasar as embarcacións e participan neste categoría sub-23 pola baliza 1 Cabo de Cruz, pola 2 Rianxo, pola 3 Ribeira e pola 4 a Cabana. Os tempos, si que nos dá tempo mentras non pasan as embarcacións desta categoría xuvenil feminino, son quinto clasificado para a embarcación de Muros con 10.52.92, cuarto clasificado para a embarcación de Cabo de Cruz 10.44.16, tercer clasificado a embarcación local Cruz Remo Puebla con 10.43.81, segundo clasificado a embarcación de Ares con 10.27.96, e primer clasificado campeón desta bandeira territorial norte de Bateles a embarcación do Cruz Remo Rianxo con un tempo de 10.04.99. Deixamos as embarcacións desta categoría sub-23 ás órdenes dos xueces árbitros. Categoría sub-23 femenino, Cabo da Cruz, calle 1, Rianxo, calle 2, Ribeira, calle 3, Cabana, calle 4. Tripulaciones a línea de salida. Cogemos estacha, tensamos y paramos de remar. Gracias. Tripulaciones a línea de salida. Último aviso, vamos entrando, cogiendo esta hacha. Remos quietos.
Ribeira un poco proa, despacio. Ribeira proa. Cabo un poquito popa despacio, dejamos los remos quietos. Un poco popa. Más. Quietas. Ribeira popa. Cabana popa. Remos quietos, sin remar, por favor. Ribeira, remos quietos. Rianso un poco proa. Quieto, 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 no se vaya. Cabo un poco proa. Ribeira un poquinho proa despacio. Cabo quieto. Rianso proa, despacio. Ribeira quieto. Rianso proa. Cabo, dicen quieto, por favor, así nos salimos. Ribeira proa. Stop. Categoría sub-23. Recordamos, 2000 metros, 4 longos, 3 ciabogas participan, baliza un Cabo de Cruz, 2 Rianxo, 3 Ribeira, 4 a Cabana. Embarcacións dirigíndose ás balizas para exteriores, primeiros 500 metros, primeira ciaboga. Recordamos, dispútase final do Campeonato Territorial Norte aquí en aguas do Perao do Porto da Pobra do Caramiñal, organizado pola Federación Galega de Remo xunto co Cruz Remo Puebla e a colaboración do Concello da Pobra do Caramiñal. Recordamos que unha vez finalizado todas as competicións procederase a entrega de medallas e bandeiras. What you gonna do? Si a la relación ya le tendré. No vuelvo a cometer errores y menos con alguien así como tú, que me trata feo. Yo no me pongo triste si no te veo. Tú mismo te la buscaste, en mi corazón no te rega, se vuelve ateo. Y tengo un novio nuevo que me hace ram pam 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 pam, ram pam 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 pam. No me busques que aquí no queda nada. As cinco embarcacións xa, perdón, as 4 embarcacións xa que a ciaboga feita nas balizas exteriores, primeiros 500 metros cumpridos. Recordamos, pola baliza número 1 ben bogando a embarcación do Cruz Remo Cabo de Cruz, pola baliza número 2 boga a embarcación do Cruz Remo Rianxo, pola baliza número 3 a embarcación do Náutico de Ribeira e pola baliza número 4 a embarcación do Cruz Remo a Cabana. Embarcacións dirigíndose a súa segunda ciaboga a cumprimentar 1000 metros aquí nas balizas de línea de meta. Mi culo hace ram pam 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 pam, ram pam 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 pam. No me busques que aquí no queda nada de nada.
disco a pelear. DJ suelo, oh, oh, suelo, oh, oh, que esa música me encanta. DJ suelo, oh, oh, suelo, oh, oh, porque ya tú sabes, te quedaste afuera, te boté la llave. Ahora tengo a otro y más rico me cabe. Ya tú sabes amargo y el más rico y suave. Ya te dije adiós, la nena se reveló, no te quiero más. El pasado se quedó, ya no tengo tiempo, ya no tengo reloj. Ahora me voy para abajo y llego cuando quiero yo. Yeah. Llora, nene, llora, llora, todo el mundo tiene reemplazo. Llora, nene, llora, llora, eres un atraso y ahora tengo un novio nuevo que me hace ram, pam, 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 pam. Ram, pam, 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 pam. No me busques que aquí no. As embarcacións aquí xa disputando moi preto da súa segunda ciaboga. Destacada a embarcación da baliza número 3, embarcación de Náutico de Ribeira, pero moi preto as embarcacións do Cruz Remo de Cabo de Cruz, embarcación de Cruz Remo Rianxo, moi igualadas, aí teñen as tres embarcacións a súa segunda ciaboga realizada. É un pouco máis retrasada ten a embarcación do Cruz Remo a Cabana, que vai facer a súa segunda ciaboga nestes intres. Camilo, yo no sé de poesía ni de filosofía, solo sé que tu vida. Xa temos as 4 embarcacións enfilando hacia as balizas exteriores para a súa terceira e última ciaboga. Recordamos aquí na ciaboga de terra, en primer lugar fixo a embarcación do Náutico de Ribeira, moi igualadas despois entre Cabo de Cruz e Rianxo. En cuarto lugar a embarcación da Cabana, e as 4 se dirigen ás balizas exteriores, donde cumplimentarán 1500 metros dos 2000 totales que corresponde a esta nova categoría sub-23. As embarcacións xa nas balizas exteriores, non sei que pasou ali con unha embarcación. Non, aí están todas facendo a súa ciaboga. Falta a embarcación pola baliza número 4 do Cruz Remo Cabana, que vai ligeramente retrasada, pero pelexando aí duramente en esta categoría esta nova categoría sub-23. E xa están en este momento enfilando a súa baliza, a embarcación de Cruz Remo Cabana, para realizar a súa terceira e última ciaboga que corresponde a esta categoría. Este intres está a súa ciaboga, aí está, xa temos as 4 embarcacións nos seus últimos 500 metros hacia a línea de meta. Nas balizas exteriores entrou ligeramente adiantada a embarcación de Ribeira. En segundo lugar fixo a embarcación de Cabo de Cruz. En tercer lugar a embarcación de Rianxo, sendo a cuarta, como dicíamos, a embarcación do Cruz Remo a Cabana.
e as tres primeiras embarcacións, Ribeira, Cabo e Rianxo, venen pelexando para intentar cruzar a meta en primer lugar e poder levar para as súas vitrinas esta bandeira, esta primeira edición de bandeiras de campeón do territorial norte. Recordamos que este campeonato territorial norte é clasificatorio para o campeonato galego do próximo fin de semana en aguas de Beira e Moaña, e clasifican as 4 primeiras embarcacións de cada categoría. En esta categoría evidentemente van a ir as 4, pero aquí temos os últimos metros moi reñidos. Parece que a embarcación de Cabo de Cruz con medio un segundos a embarcación do Náutico de Ribeira, e aí están as dúas pelexando por levar a bandeira, primeira bandeira categoría sub-23 para as súas vitrinas. Últimas paladas, Ribeira, Náutico, Cabo de Cruz, Náutico Ribeira. Últimas paladas, pero sí que ven unhas paladas adiantadas a embarcación do Náutico Ribeira. Segunda posición para a embarcación de Cruz Remo Cabo de Cruz. En tercer lugar vai a cruzar a meta a embarcación do Cruz Remo Rianxo, as tres con o direito a medallas. E falta a cuarta embarcación, tamén clasificada para o Campeonato Galego desta nova categoría sub-23 femenino, a embarcación de Cruz Remo a Cabana. Últimas paladas para esta embarcación sub-23 Cruz Remo a Cabana para finalizar os 2000 reglamentarios. Un aplauso para esta embarcación, para estas muchachas que tamén tuveron que remar os 2000 metros e evidentemente con opción a participar no Campeonato Galego do próximo fin de semana. Tripulación de Ribeira, ten que pesar a embarcación. Ribeira, pesar a embarcación. Tripulación de Cabana, ten que pasar control de embarque. Cabana, control de embarque. A continuación, para finalizar esta categoría femenina, van a remar a categoría absoluta, donde participan pola baliza 1 Cabo de Cruz, pola 2 Rianxo, pola 3 a Cabana, pola 4 Mugardos e pola 5 Ares. Deixamos estas embarcacións ás órdenes dos xueces árbitros. Recordamos, en esta categoría ten que pesar a embarcación o Club Náutico Ribeira, pasar de control de embarque. Control de embarque Cabana, que aquí ven, e recordamos a categoría sub-23 de Cabo de Cruz que ten que pesar a embarcación. A categoría sub-23 que se acorde que ten que pesar a embarcación.
Tripulaciones, categoría absoluto femenino. Cabo da Cruz, calle 1. Rianxo, calle 2. Cabana, calle 3. Mugardos, calle 4. Ares, calle 5. Tripulaciones a línea de salida. Cogemos estacha, tensamos y paramos de remar, por favor. Cabana, por favor. Mugardos, por favor, entrando. Quietas las demás. Calle 2, 3, 4 y 5 proa. Despacio. 2 stop. Las demás proa. Quietas. Salida de esta última regata femenina, en este caso categoría absoluto femenino. Recordamos, baliza 1 Cabo de Cruz, baliza 2 Rianxo, baliza 3 a Cabana, baliza 4 Mugardos e baliza 5 Ares. Embarcacións e categoría que teñen que cumprimentar 2000 metros con 3 ciabogas. E xa están as 5 embarcacións dirigíndose ás balizas exteriores, primeira ciaboga, primeiros 500 metros. Recordamos, Campeonato Territorial Norte de Bateis, organizado pola Federación de Galega e o Club Remo Local en colaboración co Concello da Pobra do Caramiñal. Por favor, un aviso para o público, un vehículo que entorpece a salida de outros vehículos, un vehículo, un Skoda branco, matrícula 8162 JCB, por favor, que pasen a retiralo, que está entorpecendo a salida de outros vehículos. Queremos recordar tamén que a regata, toda esta regata desde o comenzo, desde a primeira regata, está sendo retransmitida en directo por streaming no canle YouTube do Club Remo Puebla. Todo elo ca colaboración da empresa B Streaming. Recordamos en directo desde un inicio da competición, retransmitida a regata en streaming no canle de YouTube do Club Remo Puebla. Xa temos as embarcacións nas balizas exteriores, pero moi igualadas as 5 embarcacións. Efectivamente, as 5 embarcacións xa enfilan hacia a línea de meta para facer a súa segunda ciaboga, cumprimentar 1000 metros dos 2000 que corresponden a esta categoría absoluto femenino.
mariposas, yo también sentí sus alas. Déjame robarte un beso que te enamore y tú no te vayas. Déjame robarte un beso que me llegue hasta el alma, como un vallenato de esos viejos que nos gustaban. Sé que sientes mariposas, yo también sentí sus alas. Déjame robarte un beso que te enamore y tú no te vayas. Déjame robarte el corazón, déjame escribirte una canción. Déjame que con un beso nos perdamos los dos. Déjame robarte el corazón, déjame subirle esta canción para que bailemos juntos como nadie bailó. Déjame robarte un beso que me llegue hasta el alma, como un vallenato de esos viejos que nos gustaban. Sé que sientes mariposas. Embarcación xa moi preto da súa segunda ciaboga, xa se van definindo os postos, pero moi igualado a calle 1, 2 e 5, moi igualadas, e por detrás non está moi lonxes a calle 3 e 4 tamén, e xa temos aquí as embarcacións na súa segunda ciaboga. Maniobra moi importante para intentar salir diante e coller uns segundos para este tercer longo hacia as balizas exteriores. Aí temos as 5 embarcacións ca segunda ciaboga realizada, 1000 metros complementados. O primer posto moi igualado entre as calles 1, 2 e 5. E despois temos tamén as dúas embarcacións un poquinho máis retrasadas da calle 3 e 4, que non queren quedar descolgadas para non perder o acceso ao campeonato galego. Recordamos que están participando pola baliza 1 Cabo de Cruz, pola 2 Rianxo, pola 3 a Cabana, pola 4 Mugardos e pola 5 Ares. E os tempos que me acaban de pasar, iniciou a ciaboga en primer lugar a embarcación de Cabo de Cruz, en segundo lugar igualada a embarcación de a Cabana e Mugardos, e logo fixo a embarcación de Rianxo e moi preto a embarcación de Ares. Se baila así. Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia. Colombia, me gusta Freeze. Y Balvin, Willy William, me gusta Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fue a bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? As embarcaciones xa nas balizas exteriores, iniciando as súas ciabogas, baliza 1 e 2 atravesado, pero tamén temos a verdad na baliza número 5 e agora a baliza número 4 e a baliza número 3, todas as embarcacións xa ca súa terceira e última ciaboga realizada, 1500 metros cumprimentados, e xa as 5 embarcacións pelexando por levar a bandeira para as súas vitrinas, levar as medallas tamén os remeiros para a súa casa, e os 4 primeiros clasificados teñen acceso ao campeonato galego. Recordar unha vez máis que a regata desde un inicio está retransmitida en directo en streaming, podese ver en directo en streaming no canal
de YouTube do Cruz Remo Puebla e todo elo ca colaboración da empresa B Streaming. Sería si yo fuera el dueño de tu corazón por solo un día. Si nos gana la alegría, yo por fin te besaría. ¿Qué pasaría? Podrías ver entre él y yo quién ganaría. Mi condición, enamorado locamente de una chica que hoy extraño. Y el no tenerte me hace daño. Seríamos locos. As embarcacións xa aproximándose á liña de meta, xa se empezan a oír os gritos dos aficionados, cada un polo seu club. Parece que ven en primer lugar aquí a embarcación da baliza número 1, Cabo de Cruz, pero segundo posto moi pelexado pola baliza número 5, para a baliza número 2, pola embarcación de Ares e pola embarcación de Rianxo pelexando polo segundo posto. As tres terán opción a medallas, pero sempre é mellor unha prata que un bronce. Pero aquí temos en primer lugar a embarcación do Cruz Remo Cabo de Cruz. En segundo lugar, sí que igualado, pero sí, a embarcación de Rianxo, a embarcación de Ares en tercer lugar. En cuarto lugar, vai a facer a embarcación de Mugardos. E por último, a Cabana. 5 embarcacións xa finalizada esta manga, categoría adulto femenino e tamén a categoría femenina. De continuación pasaremos a masculina. Tripulación de Ares tiene que pesar la embarcación. Ares, pesar la embarcación. Tripulación de Cabo da Cruz, ten que pasar control de embarque. Cabo da Cruz, control de embarque. A ver, por favor, un aviso para o público. Volve a haber 2 vehículos que impiden a salida de un camión que ten que marchar para o seu traballo. As matrículas, un é C8970 BP e outra 1688 CWG. Repito, C8970 BP 1688 CWG. Por favor, pasen a retirar que impide a salida de un camión que o home ten que ir para traballar. Gracias. Bien, vamos a empezar ahora ca categoría masculino. Todas as categorías masculinas que hemos pasado en femenino temos que pasarlas en masculino: alevín, infantil, cadete, juvenil, sub-23 e absoluto. Recordamos que estamos en disputa do Campeonato Territorial Norte. Xa se dirige o árbitro hacia as balizas exteriores, xa que a categoría alevín masculina fan 500 metros e salen das balizas exteriores, que así vamos a deixar aos árbitros que procedan a dar a salida correspondiente.
Salida desde as balizas exteriores desta categoría alevín masculino. Recordamos, pola baliza 1 embarcación Cruz Remo Muros, pola 2 Cruz Remo Cabo de Cruz, pola 3 Cruz Remo Puebla, pola 4 Narón e pola 5 Cruz Remo Ares. 5 embarcacións en esta categoría alevín masculino en disputa desta primeira bandeira territorial norte de Bateis. Recordamos, organizada pola Federación Galega de Remo xunto co Cruz Remo Puebla e ca colaboración do Concello da Pobra do Caramiñal. Xa temos as 5 embarcacións pelexando por estes 3 primeiros postos para medallas, primer posto para bandeira e 4 primeiros postos para o campeonato galego do próximo fin de semana. Volver a recordar que a regata está sendo retransmitida en directo en streaming por o canal de YouTube do Cruz Remo Puebla en colaboración ca empresa B Streaming. Xa temos aquí a categoría alevín nos últimos metros donde xa escoitan os ánimos do público, categoría máis pequena de todas as posibles. A baliza 1, 2, 3 moi igualadas polo primer posto, a 4 aí está apretando, a baliza 5 parece que se queda un pouco, pero aí temos as embarcacións pelexando os últimos metros para facerse campeón desta primeira bandeira Federación Galega de Remo. A embarcación local do Cruz Remo Puebla parece que ven un pouco destacada para facerse co título de campeón desta bandeira Federación Galega de Remo. Segunda posición igualada entre a 1 e 2, Narón, Cabo Narón a segunda posición, e aquí temos a embarcación de Muros e pola baliza exterior en 15 lugar a embarcación do Cruz Remo Ares. Moi ben pelexada para estes cativos, categoría alevín masculino. Tripulación de Muros tiene que pesar la embarcación. Muros, pesar embarcación. Tripulación de Narón, control de embarque. Narón, control de embarque. A continuación, categoría infantil masculino que salirán desta línea de boyas, xa que teñen que cumprimentar 1000 metros con unha única ciaboga nas balizas exteriores. Tripulaciones, categoría infantil masculino, Rianxo, calle 1, Cabo da Cruz, calle 2, Puebla, calle 3, Ares, calle 4, Cabana, calle 5. Tripulaciones a línea de salida.
Vamos, tripulaciones, vamos entrando, cogiendo estacha. Riancho proa. Cabana proa. Aguanta ahí, Riancho. Quietas. Cinco embarcaciones, categoría infantil masculino, baliza número 1, Cruz Remo Riancho, 2 Cabo de Cruz, 3 Puebla, 4 Ares y 5 Cabana. Categoría infantil masculino, 1000 metros, una Ciaboga en las balizas exteriores. Vamos a pasar los tiempos de la categoría alevín masculino. En quinta posición para embarcación do Cruz Remo Ares con 2.35.91. Cuarta posición para embarcación de Cruz Remo Muros con 2.34.03. Tercera posición para embarcación de Narón con 2.30.16. Segunda posición para embarcación de Cabo de Cruz con 2.29.79. E primeira posición, campeón desta primeira bandeira, Federación Galega de Remo, en categoría alevín masculino, embarcación do Cruz Remo Puebla con un tempo de 2.25.03. En disputa en estos momentos xa na categoría infantil masculino, recordamos, pola baliza 1 Riancho, pola 2 Cabo, pola 3 Puebla, pola 4 Ares e pola 5 Cabana. As embarcacións xa dirigíndose á primeira e única Ciaboga nas balizas exteriores. Recordamos que a regata está siendo retransmitida en directo en streaming por o canal de YouTube do Cruz Remo Puebla, ca colaboración da empresa B Streaming. Pero hice todo este llanto por nada. Ahora soy una chica mala. And now you kicking and screaming a big toddler. Don't try to get your friends to come holla. Holla. Ayo, I used to lay As embarcacións moi igualadas nesta Ciaboga, nestes primeiros 500 metros. Xa temos as 5 embarcacións ca súa Ciaboga realizada e as 5 embarcacións enfilando a línea de meta para cumprimentar os 1000 metros reglamentarios desta categoría. Recordamos infantil masculino e de elucidar o campeón deste territorial norte e tamén as 4 embarcacións que acudirán ao Campeonato Galego do próximo fin de semana. As embarcacións xa escoitando
os ánimos da afición. Gañen igualadas as balizas 2 e 3, Cabo de Cruz, Puebla, Cabo de Cruz peleaxando pola bandeira. Os últimos metros para estas dúas embarcacións que xa escoitan os ánimos da afición. Últimas paladas, tanto Cabo de Cruz como Puebla, Cabo de Cruz. Vaise a decidir en milímetros o campeón. Todo depende da forza das últimas paladas destes 8 remeros de Puebla e Cabo de Cruz. Se vai a cruzar a meta en primer lugar a embarcación do Cruz Remo Puebla, en segundo lugar a embarcación de Cabo de Cruz, terceiro lugar moi igualado, vai no a baliza número 5 e a baliza número 4, e en quinto e última posición para a embarcación da baliza número 1, os remeros categoría infantil masculino do veciño Cruz Remo Rianxo. As últimas paladas para estes rapaces. Moi ben, finalizada categoría infantil masculino. Tripulación de Rianxo, ten que pesar a embarcación. Rianxo, pesar a embarcación. Puebla, ten que pasar control de embarque. Puebla, control de embarque. Sí. Pode levar o patrón sin problema ningún, que leve o patrón e veñan os remeros pasar control de fichas. A continuación, cadete, categoría cadete masculino, a salida desde as balizas exteriores, vais a retrasar 5 minutos que temos un cambio de patrón de unha embarcación. Recordamos que en esta categoría cadete masculino, desde as balizas exteriores, pola baliza 1 Puebla, pola 2 regata Pobra, pola 3 Cruz Remo Ares, pola 4 Cabo de Cruz e pola 5 Rianxo. Recordar que o equipo este regatas Pobra é o filial do Cruz Remo Puebla, co cual temos dúas posibilidades nesta categoría cadete masculino. Nesta categoría infantil masculino que acaba de finalizar, a embarcación de Rianxo ten que ir a pesaje, e control de embarque a embarcación do Cruz Remo Puebla. Tú me partiste el corazón, baby, pero mi amor no hay problema, no, no. Ahora puedo regalar un pedacito a cada nena, solo un pedacito. Tú me partiste el corazón, ay mi corazón, pero mi amor no hay problema, no, no. Ahora puedo regalar ya que un pedacito a cada nena, solo un pedacito. Ya no venga más con eso, cuento mami, si desde el principio siempre tuve para ti. Nunca me avisaron cuál era el problema, te gusta estar rodando por camas ajenas. Ahora me tocó a mí cambiar el sistema, andar con gatas nuevas, repartir el corazón sin tanta pena. Ahora te digo goodbye, mucho obrigado, para ti ya no hay. No tengo miedo de decir adiós, yo quiero repartirme un corazón.
Ahora te digo goodbye, muito obrigado, pra ti já não há. Você partiu meu coração, ai meu coração, mas meu amor não tem problema, não, não, que agora vai sobrar então, quero o quê? Pedacito a cada nena, só um pedacito. Se eu não guardo nem dinheiro, que dirá guardar rancor? Você vacilou primeiro, nosso caso acabou. Tengo miedo de decir adiós, yo quiero repartir meu coração. Ahora te digo goodbye, muito obrigado, pra ti já não há. Tú me partiste el corazón, ay mi corazón, pero mi amor no hay problema, no, no. Ahora puedo regalar, ya que un pedacito a cada nena, solo un pedacito. Tchau, tchau. Eu não sei falar muito bem português, mas quero aprender. Pretty boy baby, dirty boy baby, Maluma baby. Xa temos en competición as embarcacións, as 5 embarcacións desta categoría cadete masculino. Salida desde as balizas exteriores, teñen que disputar 1500 metros. E xa as 5 embarcacións dirigíndose ás balizas de meta para facer a súa primeira ciaboga. Recordamos que nesta categoría cadete masculino veñen participando pola baliza número 1 Cruz Remo Puebla, pola baliza número 2 Cruz Regatas a Pobra, pola baliza número 3 Cruz Remo Ares, pola 4 Cruz Remo Cabo de Cruz e pola 5 Cruz Remo Rianxo. 5 embarcacións, categoría cadete masculino, 1500 metros, e as embarcacións aproximándose xa a súa primeira ciaboga, primeiros 500 metros. Estes primeiros 500 metros suelen ser para todas as categorías moi igualados. E aquí parece que veñen disputando este primer posto a baliza número 1 e a 4 Cruz Remo Puebla, Cruz Remo Cabo de Cruz, toda a liguilla moi igualados, e aquí non iba a ser menos, evidentemente. Aquí temos as embarcacións a súa primeira ciaboga para facela o máis limpia posible e salir destacados en primer posto hacia as balizas exteriores. Aí temos en maniobra baliza 1-5, Puebla Cabo, baliza 1 e 4, 2 e 5 agora, Regatas Pobra e a embarcación de Rianxo polo exterior e en quinta posición, pero sin perder aí o fío, a embarcación de Ares. E xa temos as 5 embarcacións dirigíndose ás balizas exteriores para facer a súa segunda ciaboga, 1000 metros. Recordamos, pola baliza 1 Cruz Remo Puebla, pola 2 Cruz Regatas a Pobra, pola 3 Cruz Remo Ares, pola 4 Cruz Remo Cabo de Cruz e pola 5 Cruz Remo Rianxo. Categoría cadete masculino, 1500 metros. Recordamos de novo que a regata pode verse en directo por streaming no canal YouTube do Cruz Remo Puebla en colaboración ca empresa B Streaming. Recordamos tamén que este campeonato territorial norte está organizado conjuntamente pola Federación Galega de Remo e Cruz Remo Puebla e ca necesaria colaboración do Concello
da Pobra do Caramiñal e evidentemente dos miembros de Protección Civil que sempre están aí para auxiliar, están no mar en terra para auxiliar a calquer persona que ou embarcación que teña problemas. Xa temos as embarcacións dirigíndose, como dixemos, ás balizas exteriores para facer a súa segunda ciaboga. Recordamos que aquí va moi igualados a baliza 1 e 4, as calles 1 e 4, as calles de Curremo Puebla e Curremo Cabo de Cruz, e vamos a ver como chegan ambas embarcacións e as outras, por suposto, a segunda ciaboga nas balizas exteriores. As embarcacións siguen igualadas no mesmo orden que fixeron aquí as súas ciabogas. É moi igualado ese primer posto que todos desean levar a bandeira para a súa vitrina. Vai ser un longo moi duro para todos estes rapaces cadetes que todos queren levar evidentemente a bandeira para a súa casa. A ver se nos dá tempo dar os tempos, nunca mellor dito, da categoría infantil masculino. O quinto posto foi para a embarcación de Rianxo con 5:01.94, cuarto posto para a embarcación de Cruz Remoares 4:42.43, terceira posición foi para a Cabana con 4:41.39, segundo foi para Cabo de Cruz 4:35.74 e primeiro gañador desta bandeira territorial norte infantil masculino a embarcación do Cruz Remo Puebla con 4:33.18. E xa temos moi preto as embarcacións da categoría cadete, moi disputado o primer puesto, baliza 1 Puebla, baliza 4 Cabo de Cruz. Temos despois detrás pola baliza 2 Cruz Regata Pobra, temos nas balizas exteriores Cruz Remo Rianxo e un pouquiño máis atrasado a embarcación do Cruz Remoares. Últimas paradas, últimos metros para esta categoría cadete, para estes chavales. Esa tripulación que está en línea de chegada, por favor. Cruz Remo Puebla parece que vai a entrar en primer lugar, vai a cruzar a meta como campeón desta primeira bandeira territorial norte de Bateles. Segundo posición moi loitado polos chavales do Cruz Remo Cabo de Cruz. A terceira posición moi igualada, baliza 2, baliza 5, Pobra, Rianxo, moi igualada as dúas embarcacións. Non o sei, por aí entrarían as dúas teñen opción ao campeonato galego, unha delas solas vai a ter opción a medallas. E fai a entrada a embarcación do Cruz Remoares. Tripulación de Puebla tiene que pesar la embarcación. Puebla, pesar la embarcación. Tripulación de Rianxo, control de embarque. Rianxo, control de embarque. A continuación vamos a dar a salida desde estas balizas a categoría juvenil masculino. Esta categoría juvenil sobre 2000 metros, 4 longos, 3 ciabogas, embarcacións. Recordamos a categoría que acaba de finalizar, a embarcación do Cruz Remo Puebla ten que pesar a embarcación, Remo Puebla pesar a embarcación e control de embarque. E control de embarque a embarcación do Cruz Remo Rianxo, por favor, Cruz Remo Rianxo, control de embarque.
deixamos as embarcacións juvenil masculino ás órdenes dos xueces árbitros. Tripulaciones, categoría juvenil masculino, Cabo da Cruz, calle 1, Cabana, calle 2, Ribeira, calle 3, tripulaciones a línea de salida, cogemos estacha, tensamos y dejamos de remar. ¿Quietos ahí? Salida desta categoría juvenil masculino, 3 embarcacións únicamente, as 3 teñen garantizada a súa medalla, pero só unha bandeira, primeira bandeira territorial norte de Bateis. Están participando pola baliza un Cabo de Cruz, pola 2 a Cabana e pola 3 Náutico de Ribeira. Recordamos, categoría juvenil masculino, 2000 metros, 4 longos, 3 tiabogas. Vamos a dar os tempos da categoría cadete masculino. E en quinta posición foi para a embarcación de Ares con un tempo de 6:56:29. Cuarta posición para a regata para o Cru Regatas a Pobra. Cuarta posición con un tempo de 6:49:08. Tercera posición para a embarcación de Cru Remo Rianxo con 6:48:71. Segunda posición para Cru Remo Cabo de Cruz, 6:39:61. Y primera posición, campeón de esta primera bandeira territorial norte de Bateis para a embarcación local do Cru Remo Puebla con un tempo de 6:34:22. Embarcación nas balizas exteriores igualadas na súa primeira ciaboga, primeiros 500 metros, moi igualadas, e as 3 xa veñen hacia as balizas de línea de meta para a súa segunda ciaboga, complementar 1000 metros dos 2000 reglamentarios en esta categoría. Recordamos, juvenil masculino, na que participan
a embarcación de Cabo de Cruz pola baliza 1, a embarcación da Cabana pola baliza 2 e a embarcación de Náutico Ribeira pola baliza número 3. Tres embarcacións que teñen garantizada a súa medalla no podio ao seu pase ao Campeonato Galego do próximo fin de semana en Aguas de Meira, Moaña, pero solo unha podrá levar a bandeira para as súas vitrinas. Entonces aí están pelexando os tres por ser campeóns desta primeira bandeira territorial norte de Bateis. Aquí temos aquí as tres embarcaciones xa, como vedes, moi igualadas en disputa desta segunda diaboga nas balizas de meta. Pola baliza 1 Cabo de Cruz, pola 2 a Cabana e pola 3 Náutico de Ribeira, igualadas nesta segunda diaboga, 1000 metros para as tres embarcacións. As tres embarcacións na maniobra de ciaboga, moi importante para salir ligeramente destacado, collendo a cabeza nestes terceiro longo hacia as balizas exteriores para facer a súa terceira e última ciaboga. Aí temos as embarcacións xa igualadísimas, as tres embarcacións na súa terceira e última ciaboga, e as tres embarcacións enfilando xa hacia as balizas de meta, últimos 500 metros para cumprimentar os 2000 reglamentarios desta categoría.
Ribeira, ven, ven, con ese cuerpo arrópame, con tus manos siénteme. Báilame, yeah, yeah, con un besito mójame, con tu cintura gozaré, con ese swing atrápame. Te compro una victoria, dime si lo modela. Otro gol de Messi, tú eres mi Antonella. Si no es contigo, pues que sea con tu gemela. Pero quiero una baby que sea de Venezuela. Baby, yo sé que tengo mala fama, pero lo malo a ti te llama. Tú eres la que escoges Cancún o las Bahamas. Si quieres Francia, después terminamos en Punta Cana. Ven y bailame, esta noche soy tuyo, dale besame. No aguantes la pena y tocame. Jugué tu juego y lo gané. Con tu figura que me atrapa, atrapa, con esa curva que Ya tenemos as tres embarcacións moi igualadas dirigíndose aos últimos metros, últimos 500 metros dos 4 longos que han remado. Parece que ven ligeramente destacada a embarcación da calle número 1, pero que va, veñen moi igualadas as tres embarcacións, Cabo de Cruz, A Cabana e Ribeira, pelexando pola bandeira e poder levar a bandeira para as súas vitrinas. As tres embarcacións pelexando así os últimos metros para entrar en metra. Cabana, Cabo, Cabana, moi igualadas aí nas últimas paladas, son as que van a decidir o campeón. Igualadísimas, a terceira posición para a embarcación de Náutico Ribeira. matan, matan, una mirada que me ataca, ataca, y unas ganas que me delatan, oh. Con tu figura que me atrapa, atrapa, con esa curva que me matan, matan, una mirada que me ataca, ataca, y unas Tripulaciones de Cabo de Cruz y Cabana, repito, Cabo de Cruz y Cabana, pesaje de embarcación. Tripulación de Ribeira, control de embarque. A continuación, categoría sub-23, nova categoría sub-23 masculina, baliza número 1 Rianxo, 2 Cabo de Cruz, na 3 Narón, na 5 Náutico de Ribeira, perdón, na 4 Náutico de Ribeira e na 5 Cruz Remo Muros. Deixamos as embarcacións ás órdenes dos xueces árbitros. Tripulaciones, categoría sub-23 masculino, Rianxo, calle 1, Cabo da Cruz, calle 2, Narón, calle 3, Ribeira, calle 4, Muros, calle 5. Tripulaciones, a línea de salida, cogemos esta hacha, tensamos y dejamos de remar.
Quietas, no se vayan. Ríanse un poquinho proa. Ríanse muros, proa. Quieto, Rianso. Narón, non lle mandei facer proa, un pouco popa. Cabo, non se vaya, quieto. Quieto aí, Narón. Ahora pasouse. 3, 4 e 5, proa. 4 quieta. 3 e 5, proa. 3 stop. Calle 5, proa. 4 e 5, proa. Con calma, Narón, tranquila. Proa, Narón. Calle 5, proa. Quietas as demais. Quietas. Salida desta categoría, nova categoría sub-23 masculina. Baliza un Rianxo, 2 Cabo de Cruz, 3 Narón, 4 Ribeira e 5 muros. Recordamos, 2000 metros, 4 longos, 3 Ciabogas. Déjame robarte el corazón, déjame escribirte una canción, déjame que con un beso nos... Vamos a pasar os tempos da categoría xuvenil masculino, donde participaran 3 únicas embarcacións, ca chegada e meta moi igualada. Entonces o tercer posto foi para a embarcación de Ribeira con un tempo de 9:17:48. Segundo posto para a embarcación de Cabo de Cruz con un tempo de 9:15:09 e primer posto e campeón desta primeira bandeira territorial norte Federación Galega de Remo, para a embarcación da Cabana con un tempo de 9:14:89. Estas 3 embarcacións pasan evidentemente para o Campeonato Galego e as 3 embarcacións teñen podio ca súa correspondiente medalla. E xa temos as embarcacións, as 5 embarcacións que se están dirigindo ás balizas exteriores da categoría sub-23 masculino para facer a súa primeira ciaboga, cumprimentar os seus primeiros 500 metros. Recordamos, pola baliza un Rianxo, 2 Cabo, 3 Narón, 4 Ribeira e 5 muros. Temos xa as embarcacións enfilando, aproando a baliza. Moi igualadas todas as embarcacións nestes primeiros 500 metros. Temos ahora a baliza 4 que está facendo ahora a súa ciaboga. Xa temos todas as embarcacións, as 5 embarcacións enfilando hacia a línea de meta para facer a súa segunda ciaboga nestas balizas de línea de meta e cumprimentar 1000 metros dos 2000 reglamentarios nesta categoría. Recordamos que esta regata está sendo retransmitida en directo por streaming no canal de YouTube do Club Remo Puebla en colaboración ca empresa B-Streaming. Recordar tamén que este campeonato territorial norte está sendo organizado conxuntamente polo Club Remo Puebla e Federación Galega de Remo, contando ca colaboración do Concello da Pobra do Caramiñal e dentro do Concello dos membros de Protección Civil que sempre están aí para botarnos unha man. Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Y Balvin, Willy William, me gusta. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente?
Xa temos a embarcacións, recordamos, categoría sub-23, que xa van dilucidando os postos. Temos estas dúas embarcacións, baliza 1 e 2, Cruz Remo Rianxo, Cruz Remo Cabo de Cruz, totalmente igualadas nos postos, totalmente igualadas nas dúas. Aí están as dúas aprobando a baliza. Aí temos as dúas embarcacións facendo a súa segunda ciaboga, e as dúas enfilando hacia as balizas exteriores para a súa terceira e última ciaboga. O tercer posto moi igualado tamén entre a embarcación de Narón e a embarcación de Muros pola baliza exterior, pero moi vigilados pola embarcación do Náutico de Ribeira na baliza número 4. Aí temos a estas tres embarcacións tamén dirigíndose, agora as 5 dirigíndose ás balizas exteriores para a súa terceira e última ciaboga. Sería si yo fuera el dueño de tu corazón por solo un día. Si nos gana la alegría, yo por fin te besaría. ¿Qué pasaría? Podrías ver entre él y yo quién ganaría. Mi condición, enamorado locamente de una chica que hoy extraño. Y el no tenerte me hace daño. Seríamos la pareja del año. ¿Cuánto te extraño? Sin condición me enamoré precisamente de una chica que no es mía. Y mis amigos lo sabían. Y a mí todo el mundo me decía ¿qué pasaría? Me dejaría. Si me dieron solo 24 horas, yo las aprovecho. Juro que yo voy a hacerte cosas que nunca te han hecho. Ya yo me cansé de ser amigos con derecho. Yo tal vez no te merezco, pero no hay ni que decirlo. Si nos juntamos seríamos la pareja del siglo. Con ella capela me da con introducirlo. Navaja doble filo. Cortamos y los videos medio con reproducirlo. Me lo decían. Yo Aí están as balizas exteriores, e a baliza 1 e 2. quedó en la nada. Se lo hacía ya lo solo. Rianxo e Cabo igualados nesa loita personal polo primer posto e segundo posto, xa que as outras tres embarcacións das balizas 2, 3 e 4 un pelín máis retrasadas. Aina ahora mismo están chegando a súa terceira e última ciaboga na baliza 3, 4, 5, veñen igualadas, moi igualadas tamén esas tres embarcacións aí nesas balizas para pelexar polo tercer posto e ter dereito a podio e evidentemente evitar a quinta posición que non dá dereito ao pase ao Campeonato Galego do próximo fin de semana. Destruya la mente, detente como dice la canción. Que no quiten preso a nadie por robarse un corazón. Hai unha embarcación que tuvo problemas que a ciaboga na baliza número 4, está corrigindo, debe de fallar a ciaboga, o cal ahora está recorrigindo para non quedar descalificado. Ten que corregir, facer a maniobra de novo, pero xa lle vai a ser moi difícil no último longo, estes últimos 500 metros, poder alcanzar a pelexa por non quedar fora do acceso ao Campeonato Galego. É unha mágoa xa que viñan peleando moi ben aí os tres embarcacións e agora queda a pelexa entre a calle 1 e 2 polo primer posto e a calle 3 e 5 polo terceiro posto. Xa temos aquí as embarcacións a altura do ánimo das aficións. Xa pensei que nos iban a escoitar as aficións. Aí temos cada afición polo seu equipo. Parece que ben conseguiu destacarse uns metros a embarcación do Cruz Remo Cabo de Cruz, pero todavía ben moi seguida por a embarcación do Cruz Remo Rianxo, pero xa quedan poucos metros para que Rianxo poda reaccionar e quitarlle o primer posto. O primer posto para a embarcación do Cruz Remo Cabo de Cruz e segunda posición para a embarcación do Cruz Remo Rianxo nesta categoría sub-23.
e agora temos que esperar por o tercer posto entre a embarcación de Narón e a embarcación do Cruz Remo Muros pola baliza número 5, baliza número 3. Están pelexando por entrar no podio deste campeonato territorial norte de Batéis. Efectivamente, temos as dúas embarcacións moi igualadas por ese tercer posto, calle 3, calle 5, calle 5, calle 3. Puf. Igualadísimo este tercer posto en esta categoría sub-23 masculino. Lo tuyo es falso. Fue la... Parece sincero, pero te conozco bien y sé que mientes. Entrada da embarcación de Náutico Ribeira, que tuvo problemas na ciaboga exterior nesta categoría sub-23. A continuación daremos salida á última categoría masculina, última categoría desta xornada de remo aquí na Pobra, que é a categoría absoluto masculino, donde participarán pola baliza 1 Puebla, pola 2 Cabana, pola 3 Ares, pola 4 Rianxo e pola 5 Cabo de Cruz. Tripulación de Muros, ten que pesar a embarcación. Muros, pesaje de embarcación. Tripulación de Cabo da Cruz, ten que pasar control de embarque. Cabo da Cruz, control de embarque. Masculino, Puebla, calle 1, Cabana, calle 2, Ares, calle 3, Rianxo, calle 4, Cabo da Cruz, calle 5. Tripulaciones a línea de salida, cogemos esta hacha y dejamos de remar. Puebla un poco proa, Ares stop. Rianxo un poco proa, despacio. Cabana proa, despaciño, quieta, quieta. Rianxo un poquinho popa que se vai. Quietas as demais.
Rianxo, Ares e Cabana un poquinho popa, despacio. Puebla e Cabo, por favor, non se movan. Calle 4, stop. Calle 2, popa. Quietas. Salida desta categoría absoluto masculino, donde temos 5 embarcacións en liza. Pola baliza 1 Cruz Remo Puebla, pola 2 a Cabana, pola 3 Ares, pola 4 Rianxo, pola 5 Cabo de Cruz. 5 embarcaciones, categoría absoluto masculino, 2000 metros, 4 longos e 3 ciabogas. Recordamos, disputa das finais do Campeonato Territorial Norte de Bateis, organizado conxuntamente polo Cruz Remo Puebla e Federación Galega de Remo, en colaboración co Concello da Pobra do Caramiñal. Recordar tamén que a regata estáse retransmitindo en directo no canal de streaming, retransmitindo en directo por streaming local de YouTube do Cruz Remo Puebla en colaboración ca empresa B-Streaming. A súa primeira ciaboga realizada, primeiros 500 metros cumpridos, e as 5 embarcacións dirixíndose ás balizas de línea de meta para a súa segunda ciaboga, cumprimentar 1000 metros dos 2000 reglamentarios desta categoría absoluto masculino. Recordar que unha vez finalizada esta tanda procederemos ao inicio de entrega de medallas e bandeiras para os primeiros clasificados deste Campeonato Territorial Norte. Diante das instalacións do Club de Remo faremos a entrega de medallas aos 3 primeiros clasificados de cada categoría e entrega de bandeiras ao campeón de cada categoría. Recordamos, unha vez finalizada esta categoría de absoluto masculino, iniciaremos inmediatamente a entrega de medallas e bandeiras. As 5 embarcacións xa temos aquí aproximándose á súa segunda ciaboga. Aí temos as embarcacións xa moi próximas da súa segunda ciaboga. Por as balizas exteriores, Rianxo e Cabo de Cruz pola 5, Rianxo pola 4, veñen próximas xa a facer a ciaboga. E logo ven Ares co Cruz Remo Puebla pelexando por ese tercer posto, pero vai a facer en terceira posición a embarcación do Cruz Remo Ares. E agora sí que veñen igualadas a embarcación do Cruz Remo Puebla e a embarcación da Cabana nestas balizas 1 e 2, facendo a súa segunda ciaboga.
E xa temos as 5 embarcacións enfilando as balizas exteriores para a súa terceira e última ciaboga, para xa enfilar os últimos 500 metros hacia a línea de meta. Os resultados da categoría sub-23 que acaba de finalizar son os seguintes. Quinta posición foi para a embarcación Náutico Ribeira con un tempo de 10.07. Cuarta posición para a embarcación de Narón con un tempo de 9.29. Tercera posición para a embarcación de Muros con un tempo de 9.28. Segunda posición para a embarcación de Rianxo con un tempo de 8.55. E primeira posición a campeón desta primeira bandeira Federación Galega de Remo, Campeonato Territorial Norte para a embarcación de Cabo de Cruz con un tempo de 8.51. Xa temos a embarcación de Cabo de Cruz pola baliza número 5, iniciando hacia Boga. A número 4 a embarcación de Rianxo de seguido. E agora fai a embarcación de Ares tamén hacia Boga. E quedan a embarcación de a Cabana de Puebla por facer a súa terceira e última hacia Boga. Xa están enfilando as dúas embarcacións. Puebla xa entrou na boa liza, tamén a Cabana, moi igualadas. E xa temos as 5 embarcacións enfilando os últimos 500 metros para complementar os 2000 reglamentarios desta categoría. Recordamos que, como en todas as categorías, os 4 primeiros clasificados teñen acceso directo ao Campeonato Galego do próximo fin de semana en aguas de Meira, Moaña. Xa temos as embarcacións cos postos bastante definidos nesta categoría absoluto masculino. Últimos metros para a embarcación do Cruz Remo Cabo de Cruz por a baliza número 5. Claro vencedor desta categoría. Segundo posto están entre a embarcación do Cruz Remo Rianxo, Cruz Remo Ares, pero non, as últimas paladas son máis fuertes as do Cruz Remo Rianxo, que a segunda posición. A terceira posición tamén claramente para a embarcación do Cruz Remo Muros. A cuarta posición para a baliza número 1, que está nas últimas paladas por diante da embarcación da Cabana, conseguindo así o pase para o Campeonato Galego do próximo fin de semana. Cuarta posición para a embarcación do Cruz Remo Puebla. E quinta posición para a embarcación da Cabana, Ferrol. Bien, finalizada estas mangas todas de todas as categorías femenina e masculina en batéis. Tripulación de Rianxo, ten que pesar a embarcación. Rianxo, pesar a embarcación. Tripulación de Puebla, control de embarque. Puebla, control de embarque.
Bien, pues nada, en 10 minutos intentaremos comenzar a entrega de medallas e bandeiras diante das instalacións do Club de Remo. Por último, desde aquí, agradecer a colaboración do Concello na organización, a colaboración de Protección Civil no mar, e esperemos que fora de vosso agrado tanto a retransmisión de streaming en directo por o canal de YouTube do Club Remo Puebla, en colaboración ca empresa B Streaming, e a continuación, en breves instantes, xa digo, a ver se en 10 minutos podemos estar ali e comenzar a entrega de medallas e bandeiras aos vencedores deste primer campeonato territorial norte de Bateis, donde vamos a entregar medallas e bandeiras a todos os participantes.